Ola, que tal? Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe vamos a falar de suculentas. Aínda que as suculentas teñen un mantenimento moi básico e moi pouquiño, chega un momento que despois de estaren uns anos nas masetas ou en donde as teñamos, necesitan un pouquiño de saneamento e hainas que levantar, sanealas, cortarlle algúns tallos que ao millor se fixeron demasiado grandes e volvelas a replantar. E en estas estou hoxe. Por exemplo, a este tipo de echeverria hai que quitar os tallos florales que xa non lle fan nada aquí. Pola parte de abaixo ten moitas follas secas e posiblemente teña tamén algún filliño, aquí está, que tamén o hai que recuperar. Pode ser tamén que queden así algúns huequiños porque aquí algunha planta morreu. Teño tamén este rosario un pouquiño pachucho e vamos a mirar que problema está tendo nas raíces. E nestas dúas masetas que tamén estaban aquí bonitísimas, empecín a notar como que iban as suculentas como desaparecendo, mermando, algunhas morrendo, e dixo, ui, hasta que din co problema que agora xa sei cal é. E coita, non me escapes, quen foi o culpable de que as masetas me secaran ali as suculentas? Que? Quen foi? Védelo, este é moi guapiño, pero tamén é o culpable de que as suculentas todas naquela maceta me secaran, porque encontrou un váter perfecto para facer pis. O pis dos gatos, bueno, calquera tipo de orina, contén moitísimo nitrógeno. E o gato, ao irme mesar a maceta, claro, as suculentas víronse obligadas a absorber demasiado nitrógeno. Entre outras cousas, quero dicir, nitrógeno, fósforo e potasio. Son macronutrientes que as suculentas non lle fan falta pa nada, porque teñen un crecimento tan lento e tan pausado que ao verse obligadas a absorber nutrientes que non necesitan, o que fan é pudrir, porque absorben demasiados e non saben que facer con eles. O nitrógeno, por exemplo, venlle moi ben a plantas que van a desarrollar moi ben as súas follas, xa sexan ornamentales ou sexan plantas de comer. Non estou dicindo con isto que lle dixades aos gatos que mesen entre as lechugas, pero quero dicir que calquera planta que teña o seu desarrollo nas follas, unha verdura, un repolo, unha lechuga, as aselgas, por exemplo, ou as espinacas, necesitan máis aporte de nitrógeno ao mellor que outras, porque necesitan, o nitrógeno vailles a axudar a división celular e vailles a axudar a medrar as follas. Pero no caso das suculentas, é casi o que menos lle fai falta. Crecen tan pouquiño a pouco que non saben que facer con el. E neste caso, esas masetas morreron por demasiado nitrógeno. Esta fermosura inclinóuseme para baixo porque a tiña un poquinho máis levantada, entón tamén hai que volver a levantar e a replantar, porque na parte de abaixo, como vedes, ten un montón de follas secas que lle hai que sacar tamén. O primeiro que hai que facer é sacalas de aquí e leválas pa a mesa de traballo. Estas masetas pesan moito porque son de barro. Son as mellores para as suculentas tamén, porque se lle botas moita agua, o barro é capaz a cuspila para fora de alguna maneira e facer que se evapore. Porque se son de plástico, as masetas para as suculentas de plástico non valen moito, porque a agua que lle botes vai a quedar aí. Entonces, pois, como que non é moi bo. Última. O primeiro que vou facer é ir sacando todas as plantas que teño aquí na maceta e ilas como saneando. Se están moi largas, pois vamos a ir cortando un pouquiño o tallo, se están vellas, quitamos as partes vellas, e se teñen as raíces moi grandes, tamén lle quitamos parte de raíces, porque a suculenta realmente non é que lle fagan tamén moita falta.
Vou a mostrar un claro exemplo de deshidratación, o sea, isto foi deixadez de non haber regado en moito tempo. As suculentas caracterízanse porque son capaces de reter agua ou nas súas follas, ou no seu tronco, ou nas súas raíces. Neste caso, nas follas e máis no tronco. Esta, vou usar esta porque esta é a que está turgente, é a que está suculenta. O seu nombre se indica suculento como moi húmedo, non? Turgente así, como moi cheiño de agua. Esta, como tivo moito problema con sequía, porque non a regín o suficiente, ten as folliñas, se podedes ver, como se foran planas, están como deshidratadas, non? Mirade que blandiña, e que fofiña, que delgadiña está esta. E esta, que non pasou polas penurias que pasou esta, mirade a diferencia das follas. É a mesma planta, é exactamente a mesma, pero mirade a folla como está, que non se pode doblar, porque se a doblo rompe, porque está moi cheiña de agua, e sendo a mesma planta, mirade a diferencia. Mirade hasta o color, que bonita está. O sea, este tipo de plantas que pasaron esta desgracia de pasar tanta sede, son recuperables totalmente, ao 100%. Vou enseñar outro exemplo con un tipo de jade, con outro tipo de jade, porque este é un tipo de jade. Este é un tipo de jade que se chama orella de rec. E o outro vou enseñar, que é o que se chama comúnmente como o árbol da amistad. Tes que regalarle a todos os teus amigos un cachiño dese árbol. Este jade pasoulle o mismo, o sea, por deixaderse na mesma maceta, que non o regín en moito tempo, e o que fai é absorber a agua que tiña nas súas follas. Mirade que blandiñas, e que delgadiñas, pero é totalmente recuperable, o sea, tan pronto como volva a ter a hidratación que necesita, vaise a recuperar. Non hai que quitarlle estas follas porque estean así, mirade, maleables, o sea, podolle dar incluso así a volta. Bueno, pois, estas follas recuperan, en canto empecen a absorber agua, volvense outra vez gordiñas, turgentes e crujientes. E este sería un jade que non pasou as penurias que pasou este. Como podedes ver, as súas folliñas están tan chiñas de agua que é imposible movelas, o sea, simplemente rompen, porque están ben hidratadas, non? Cando vos poñades a limpar as suculentas, se vedes que unha está como así, feucha, porque pasou moita sede e as súas follas están blandiñas, non pasa nada. Esta recupérase, e en nada vais a poñer así de bonitísima. Se me acorda, enseño-vos a evolución. Se me acorda, que sei outra cousa, claro que me acorda. Esta chamase cola de burro. É unha planta que é moi chula, pero que non necesita sol directo, o sea, non necesita non, faille daño o sol directo. Entón, hai na que poñer cun que lle dé a claridade, pero que non lle dé o sol directo porque a queima, pon a amarilla. E mirade, de caeren así folliñas na maceta, casi calquera suculenta se reproduce ben por follas, pero para reproducir por follas non podedes enterrar a folla, simplemente é deixala caer no sustrato e manter o sustrato un pouquiño húmedo, pero tampouco lle hai que facer moito caso. E esta é a maneira de reproducir suculentas. Vedes que ten aí un filliño? E como estuvo moi seca, en vez de as raíces alimentárense da agua do sustrato, que non había agua nese sustrato, o que pasou foi que está arruchando a folliña. Vedes como a folliña está como arruchada? Pero isto vai ir arriba, o sea, vai a ser unha nova planta. Todas estas van a ser novas plantas. A esta pasoulle o mismo, está tan deshidratada que as folliñas están blandiñas e planas. Pero esta, tan pronto como colle outra vez a agua, vai a reproducirse ben, así que quitádelle solo as follas que están vellas ou dañadas. Este tipo de suculenta chamase calanchoe. Hai moitos tipos diferentes de calanchoe. Estes suelen crecer así como se foran arbolitos e botan follas pois de diferentes tipos e modelos. Esta, por exemplo, as súas follas son así largiñas e despois hai outro tipo de calanchoe que as ten como máis anchas. Algúnas son comestibles e incluso medicinales.
A característica que teñen as calanchoes é que botan os fillos nas puntas das follas, o sea, as súas follas son como dentadas, e botan os fillos todo ao largo da folla. Fijadesvos nesta folla, bueno, pois cada bultiño destes, que ademais dáselle así, caen eles solos, tamén é chamada mala nai, porque solta os fillos de pequenos, para que se sacen. O sea, estes filliños que lle nacen na folla é como se reproducen. E, por exemplo, este tipo, que é diferente a ese, calanchoe, as súas follas son estreitiñas e largas e redondas, totalmente redondas. E na puntiña é onde botan os fillos. O sea, todos eses que están aí, que suele botar entre, bueno, dependendo do grande que sea, pero bota 6 ou 7 en cada folla. Pois tamén son os filliños que unha vez que caen á terra se aprenden eles solos. Esa nase ben, ela sola, reprodúcese moi ben. O que pasa que esta sí que ten unha duración ao mellor de todo máis 2 anos ou así, porque crece ben, e o que fai é botar os fillos e despois vai a menos. Ponse feo tamén o pau porque vai perdendo as follas, vides, da baixo para arriba, e ponse fea. Pero este tipo pode chegar a medir máis de 2 metros, porque a tuven eu, enseñímolo en algún vídeo, medía máis que min. E cando bota o tallo floral é unha maravilla, é fermosísima, pero depois tamén xa se lle acaba. A vida, digo. As suculentas, todas teñen un crecemento moi lento, algunhas moito máis lento que outras. E hai suculentas que se reproducen mellor por fillos, por esquejes, por o que sexa, pero o que teñen en común é que non necesitan sustrato que sea moi vivo, que teña demasiados nutrientes. Como vos dixen, teñen un crecemento tan lento que se lle poñemos un sustrato universal ou todo uso, iso é un pouco mentira, para vender, na máis, porque todo uso non é o mismo unha planta que plantamos para que creza, como un repolo, por exemplo, que queremos que creza rápido e necesita un tipo de nutrición diferente a unha planta que é capaz a botar con este tamaño 2 anos ou 3. Entón, se saturamos de nutrientes unha planta como estas, que crece moi pouquiño a pouco, que pode botar con este tamaño a súa vida, o que facemos é saturala de nutrientes e vainos a pudrir. E ao mellor vos estades pensando, mima, por Regina moito que as suculentas non se poden regar. Posiblemente fose porque o sustrato no que a puséstedes tiña demasiados nutrientes e un exceso de nitrógeno. Este tipo de echeverria que medrou bastante para aquí, temos varias opcións para recuperala. Unha sería decapitala, o sea, cortala así por aquí, simplemente pousando na terra, isto vai a volver a prender. E outra forma, poderíamos incluso plantar isto facéndolle como uns pequenos daños por aquí, xusto onde teñen, onde tuvo follas, e volvelo a plantar, porque volve a botar outra vez brotiños pequenos. Este tipo tamén se pode cortar así, sin problema, e solo pousándoa tamén vai a crecer ben. Agora que temos todo o tinglado desmontado, toca montalo. E o primeiro que temos que facer é escoller que tipo de sustrato lle vamos a poñer ás nosas macetas. En circunstancias normales, eu usaría o mismo sustrato que tiñan xa as macetas e o único que iba a facer sería añadirlle pois outras cousas para compensalo un pouco, porque levan 3 anos aí na mesma terra. Pero neste caso, como vos dixen que... Caroso, Caroso. Mirad, aquel culpable. Este que está aí. Ese culpable.
estuvo a facer pis nas masetas, entón agora esa terra ten un exceso de nitrógeno que non quero volver a botarlle, aparte de que cheira fuerte. Bueno, pois agora podemos usar a terra mesma da nosa horta, terra negra, ou tamén podemos usar, se queredes, sustrato comprado. Non vos fiedes moito de sustratos universales, porque non todo vale para todo, non? Recordade que canto máis pobriño sea o sustrato, mellor. Incluso podedes usar o voso propio compost, o que non podedes, por exemplo, botarlle humus de lombriz, porque serían demasiados nutrientes para elas e pudrirían enseguida, e non por exceso de agua. Se algunha vez comprades unha planta e a plantades no sustrato especial para suculentas, por exemplo, e ao pouquiño vos pudre, é moi fácil botarlle a culpa que lle botastes demasiada agua. Tampouco non pudren tan rápido. Si as caso sería porque o sustrato eralle moi fuerte. Con todo isto quero dicir que sobreviven mellor en terras pobres que estean ben drenadas que en terras fértiles, porque non lle fai falta tanta fertilidade. Escollades a terra que escollades, sesa da vosa horta ou sesa unha terra que compredes, un sustrato novo, sempre é bo botarlle cousas para que sea menos densa, para que non se oprima, para que non peche. Entón, podedes añadir a mitad da terra, sesa de cal sesa, en area da canteira, que comprades para facer obras. Despois, non está de máis botarlle unha pouca gravilla. Vale desta, da que comprades tamén donde se venden materiales de construción, tamén venden gravilla desta, que non ven sendo máis que cachiños de pedra de diferente tipo, cortados así pequeniños. Isto vai a axudar, unha, que a terra non se apelmase, que iso sí que as suculentas non lles mola, e outra que drene millor, o sea, que aínda que un día arregedes moito ou se atendes á intemperie, que vai a drenar ben, que non lle quede encharcada a agua na maseta. E depois tendes opcións tamén así, se queredes comprar desto, é arcilla expandida, que o que fai é reter a humedad, e fai o mismo que a gravilla tamén, e evita que a terra se compacte. E logo temos a vermiculita, que tamén é, bueno, como unha pedra volcánica que é moi porosa, e non pesa, apenas pesa. Entón, isto que vai a facer tamén é axudar a manter a humedad, pero tamén axuda a que drene ben a terra, que é o máis importante para as suculentas. E recordade que, claro, vámolas a ter agora na mesma terra outros 3 ou 4 anos. Entón, mellor que estea solta, unha terriña moi solta, e pobre en nutrientes. Iso conseguimoslo xa poñéndolle a mitad de area, só conseguimos que teña menos nutrientes, e despois se lle aportamos cousas destas que vayan a evitar que se apelmase, xa tamén, ao final, máis cantidade, máis cousas, e menos terra da que é fértil, entón xa lle estamos quitando peso, carga de nutrientes que non necesitan. E vamos a empezar co montaje. Como colocalas agora aquí é un xeito moi personal, é cuestión de gustos, pero eu daríavos un consello. As que son como de colgar, puñelas na parte donde vayan a poder colgar cando as poñades no sitio definitivo, donde vai a ir esta maseta. Despois, na parte de atrás, puñer as máis grandes, por exemplo, este tipo, para que non lle dean sombra ás outras e non lle impidan o crecemento, por lento que sea, que non lle impidan o crecemento. Unha das cousas máis bonitas das suculentas é que teñen un color super variado de tonalidades, tanto de diferentes verdes, como chegan así a ser rojizas, dependendo do estrés hídrico que teñan pode ter un color máis brillante ou un color máis rojizo, e despois temos estas tipo variegadas, que son as suculentas un pouquiño máis raras, máis de coleccionista, que son como de 2 colores. As combinacións son infinitas. Tamén se pode conseguir un efecto moi chulo como de alturas, se nunha esquina, por exemplo, daqui da maseta,
lle poñemos outra maseta. Entón, así poderíamos poñer aquí como unha reina, unha máis grande, unha especial que teñamos, que queiramos que destaque, e pode ser a maseta así en barro, ou tamén poden ser destas de reciclar, de plástico. Pero en tal caso, eu quitaríalle o fondo, solo para darlle altura, pero non para que non teña contacto co resto da maseta. Porque se poñemos, por exemplo, esta, que xa ten unha raíz bastante grande, que posiblemente poña esta aquí, pois vai a quedar como a sosa. Entón, vou a quitar a parte de abaixo a esta maseta. E así, deste xeito, consigo unha altura diferente, queda como máis chuli. E só queda montar cada un ao seu gusto, deixando volar a imaginación. É unha cousa que xa sei que me ides a preguntar, porque me preguntades moitísimo, é onde consigo tantas, porque vos non as encontrades ou así. En ningún sitio especial, de feito por internet ou a través de internet ou así, nunca cumprín ninguna. Pero sempre que vou a un mercado, a un mercadillo ou un viveiro ou así, a zona de suculentas é unha das miñas preferidas. Se hai algunha que non teño, traio para a casa. E intento sempre, pois, reproducilas. Mirade esta folla cativiña, pois xa ten aí un filliño. Como é unha das miñas pasións, pois reproduzas en cantidad e sempre que podo compro unha nova. Outra cousa moi interesante a ter en conta é ter un caldeiriño cerca para ir lavándoas, non? Porque esta, por exemplo, ten así un pouquiño de terra e sacudindo, pois podelle facer daño, pero si así na agua, xusto antes de plantala, e queda chulísima. Este é outro das macetas que vou a renovar e estas dúas maravillas teñen moitísimo peso. Entón, vou a generar na mesma maceta como dúas alturas con estas macetas que collín de barro, dentro da propia maceta. Pero, como vos digo, é mellor que estea todo comunicado, a terra toda comunicada para que non estean aisladas. E para iso vou cortarlle o fondo destas macetas. Mirade que faltiña tiña de ser renovada, porque está a prove con toda a terra xa como está.